No Obradoiro de Chica de Canela trabállase a contrarreloxo na liña de primavera-verán do ano que ven. Terá que estar lista en pouco máis de 2 meses para presentala na Premier Class, a feira parisina que concentra as mellores firmas de artesanía mundial en complementos. De momento, non se pode avanzar nada da nova colección, pero o que si sabemos é que a firma seguirá apostando por convertir o tradicional en actual. Usamos técnicas tradicionais, como por exemplo o punto de cruz ou ganchillo, pero convertimos eso en moda. E agora estou facendo uns pendentinos. Como en todas as súas liñas, a nova incluirá pezas con detalles franceses como a emblemática Torre Eiffel. E quen non faltará tampouco esta bonequiña parisina. Chámase Cécile, ten 5 anos e está presente en todas as coleccións desde os inicios de Chica de Canela. Me influe moitísimo a cultura francesa, entonces tamén les gusta. Además é un estilo moi romántico, moi doce, lles encaixa moi ben ali. Lucía é unha das 14 artesáns que participou na gala Lucus Moda, na que presentou pezas desta tempada. Tamén encántame, por exemplo, facer colaboracións con outros artesanos. Agora estou traballando nunha liña de calzado con artesana, por exemplo, non de Lugo, pero bueno, sempre estou aberta a colaboracións. É o que mellor para un diseñador é o mellor para abrirche a mente, traballar con outros. E é que a influencia da artesanía sempre estivo moi presente nos seus deseños. Como escollemos esta pel, que é bicolor, por un lado dun color, por outro branca, pois xa nos deu un pouco a idea de facer algo como moi veraniego, un pouco deportivo, como de paseos a beira do mar, helados, as cereixas, foi así un pouco o inicio da colección. Un estilo que ten unha gran aceptación dentro e fora de Galicia e incluso en varias partes do mundo. Vendemos por toda España e logo fora en Francia, é un punto de venta importante para nós. Incluso temos un blog en francés e todo, o mesmo que en España. Despois vendemos en Bélxica, tamén puntos de venta en Xapón, Estados Unidos, moitas partes do mundo. Chegar a estes mercados foi máis fácil gracias a internet. O principal punto de venda da firma é o lugar do seu nacemento. Ao principio foi a través de internet, e a verdade é que sí que pudimos conseguir un grupo importante de seguidoras a través do blog, presencia nas redes, e despois distribución comercial, ir a feiras, non parar, sempre estar maquinando cousas novas. Chica de Canela pretende tomar novos camiños e pronto sacará unha liña de roupa de punto que comercializará na súa tenda online.